Papá, imos a miña habitación. A ver, que pasou? Soñaches? Non, miramos unha fiestra. Estaba a mirar para min. Ben, mira. Ti queda aquí na cama, co mamá. Que eu vou ver. Xa verás como non hai monstros. A ver, ben. Xa verás que quentiña vas a estar aquí. Nunca marcharán. Ata que teñan o que viñeron a buscar. Non acendas a luz. Se chamamos a policía. Les non poden facer nada. Pronto teremos que sair. Por que temos que sair? Aquí estamos ben. Pero os nenos... Que corre? Creo que están a rebuscar nos cubos do lixo. Non quero ir á escola. A escola é para os pobres. Que parvadas dis? A escola é para ser alguén importante o día de mañá, cando xa estás maior. Eu xa vou ser importante. Saldrei na televisión todos os días. E para iso non fai falta que vai á escola. Quen xa dixo iso? Para salir na televisión tamén hai que estudar. Non tal. Para salir na televisión só fai falta que seas famoso. E se non, dis que fuches a moza de algún. E xa está. Mato al Borzo, que debes llegar tarde. ¡Sale! ¡Leva los nenos! Es increíble. Están dentro do xardín. Non podemos seguir así. Non, temos que sair xa. Collos nenos, sairemos pitando. Que ocorre? O coche. Non está no garaxe. Que? Onte cando cheguei estaba todo cheo de xoguetes e deixei no fora. Esquecime de lo. Ben, non importa. Isto é o que imos facer. Eu collerei os nenos e ti collerás as chaves do coche. En canto abras a porta, seguiremos correndo. Ti entrarás e poralo en marcha, mentre eu meto os nenos dentro. E poderás con eles dous. Teño que poder. Ti concéntrate en chegar ao coche. En canto estamos todos dentro, poderemos escapar. De acordo? Sí, imos polas dos. Vamos. Escoita, Maño. Puche poñer esta gorra para taparche a cara. E quero que cando saíamos á rúa, agoches a cabeza. Quero que poñas esta gorra. E cando saíamos, quero que agaches a cabeza, vale? A que vou xogar, mamá? Isabel, isto non é un xogo. Faime caso. Este xogo non me gusta. Por que teño que agachar a cabeza? Eu non teño medo. Mira que ben se queda a gorra. Non penso poñer esa merda de gorro. Escoites o que escoites, non esquezas a agochar a cabeza. Non nos estamos a agochar, estamos a protexernos. Pensa no teu irmán. Pondrei a miña.